É uma grande alegria hoje estar cá juntos para poder desenvolver um pouco algumas das ideias que aparecem filosóficas, mágicas ainda, panteístas, na obra deste poeta que é Guerra Junqueiro. Quizás antes deberíamos, en un sentido platónico, perceber un pouco do misterio da poesía. Platón dedica varias obras, y entre elas una muito especial, que chamase Ion, o Ion, onde diz que na realidad o poeta é unha persoa que ten unha sensibilidade muito especial, que nace con esa sensibilidade, o poeta nace, pode nacer e depois que a vida o segue e non consiga desenvolver esa capacidade de forma poética, se non ten unha educación básica, por exemplo, mas o poeta nace realmente. E Platón diz que é alguén que ten unha enorme capacidade para imantarse, o sea, ficar como magnetizado por ideas vivas, por correntes emocionais, por correntes que están na alma da natureza. E que é capaz de, nese proceso de magnetización, captar parte dos efluvios celestes e transmitir a outros que para recitar os seus poemas, dice él, deben poder imantarse con esa misma corrente. O sea, é como se o fogo fose tirado do seu pelo poeta, mas depois a persoa que recita a poesía ten que entrar nese ritmo mágico, nesa corrente, nese rapto divino. E él dice que por veces ainda os poetas chegan a perceber verdades que eles non son capaces depois de explicar ou de comprender e que moitas veces os propios sabios se rinden perante a voz dos poetas, mas saben que os poetas moitas veces non son capaces de dar conta, de explicar cual é o significado real dos seus versos. Evidentemente, as imagens mentais provén da súa propia educación, da súa propia da natureza que el ve, do que medita, das súas reflexões, das súas lecturas, mas depois há certos elementos que irrumpen, que chegan desde o misterio, desde o infinito, e os verdadeiros poetas expresan isto moito ben. Guerra Junqueiro, como moitos outros poetas aínda da súa geración, eu penso que ele, ademais, é un poeta filósofo. O sea, ele se pasou a vida entera debruzándose sobre os misterios do ser, da natureza, da alma das coisas, do sentido da vida. Un filósofo, ademais, práctico, o sea, político, como dicía Platón, ¿no? Filósofo práctico, cando tenta levar as ideas que él percebe para armonizar a natureza, o sea, para armonizar a sociedade, para armonizar os outros, e cando luta contra as injusticias. E él foi un grande lutador, un grande lutador. Él foi un panteísta, un enamorado da natureza como poucos, foi un lutador contra todo tipo de causas e situacións injustas, un grande rebelde, foi un dos grandes poderes, estamos a falar 1850, 1924, se non lembro así. Nesa época foi un dos grandes lutadores pela liberdade intelectual e aínda para evitar que os cleros, neste caso a Igrexa Católica, porque ele vivía nun país católico, mas ele fala dos cleros en geral, sellan grilletes da consciencia humana. Ele diz que a religiosidade é un elemento natural do corazón humano, é a luz divina que está presente no corazón humano, que existe pelo facto do ser humano, ou seja, que non é un privilegio de unha creencia, de unha religión, que todas as religións, todas as creencias, todos os credos son simplesmente formas ou moitas veces cinza de fogos ya gastos que cubren e que impeden que arda o corazón humano. Él dicía que ele acreditaba en Deus, evidentemente, ele é un grande panteísta, non é ateo, o seu ateo é ateo de formas religiosas, mas non da luz da religión. É un grande panteísta e ele acredita que é unha vontade que rige o cosmos entero e que esa vontade, ese Deus, é como se fose o bispo da catedral eterna que son todos os seus. É unha idea moito linda que ele ten. É certo que este poeta causou unha grande conmoción na súa época, con unha serie de poemas, especialmente a morte de Don João, que fez cando tiña 20 e poucos anos.
e depois que é unha crítica ao modo sensual e ao facto de oculto aos sentidos, oculto a vida sensual, oculto a vida mentirosa, oculto a sociedade vá, oculto a todos os prazeres que non son os prazeres naturais da vida, que son elementos que adulteran as almas. Don Joan é o conquistador, o sea, quen conquista todas as mulleres. Entón, todo o poema é un diálogo entre Imperia e Don Joan. Don Joan era un poeta, mas que cando quere encontrarse con su amor, se ve que o su amor, Imperia, pues era o centro dunha bacanal, unha especie como de prostituta sagrada, e, bueno, se quebra a súa alma, mas aínda así a continua amar, e, bueno, toda unha serie de vicisitudes, e nesas vicisitudes critica todos os elementos da sociedade asociados ao culto, ao prazer vao, neste caso, non os prazeres naturais da vida. Mas onde realmente ele é unha bomba, onde realmente provoca un impacto enorme nos seus contemporáneos, é con A Velixe do Pai Eterno. A Velixe do Pai Eterno é un poema escrito con 30 e poucos anos. A ver, exactamente. Sí, con 35 anos. Esa é unha obra que é contra o poder do Papa e do Vaticano, directamente. O sea, él toma partido. Depois él quizás non se va a arrepentir de ter escrito, mas tamén él diz que foi fulgores da súa juventude, ¿no? E que nesa época era necesario esa luta. Mas él diz claramente no prólogo do libro que cada poema é unha bala ao corazón da Igrexa Católica. O sea, que está feito para matar. Además diz, está feito para matar a Jehová. O sea, este libro está feito para matar a Jehová. Mas non Jehová como o espírito que rige todo o universo, non nese sentido, sino Jehová como a forma clerical heredada do povo hebreo que sustituyó ao Zeus olímpico, que é outra forma. E como tais formas, son formas perecedoiras que están na mente das persoas, non están na natureza. Jehová ten unha serie de características. De facto, Jehová como elemento religioso é clarísimamente diferente do Deus de Jesucristo, ¿no? Un Deus do amor, da compaixao, do perdón, de que se te dá un estalo cá, pues por a outra faz, en cuanto que Jehová é un Deus da venganza, dos povos eleitos. Entón, pues é unha crítica ao poder, ao Jehová como concepto, como forma religiosa dos povos do deserto bárbaros, que, como dice el no prólogo, bueno, él é sarcástico e mordaz como ninguén. Dice, Jehová teve a sorte de ter a Jesús como arauto, porque con Jesús Jehová entrou no trono do Roma, o sea, ficou como herdeiro do Imperio Romano, de todas as creencias do Imperio Romano, e él ni acreditaba que él, sendo un deus de bárbaros, estivese agora no trono do mundo. Bueno, esas son as burlas que le faz. E cada un dos poemas é un ataque a formas de fanatismo, de dogmatismo, de arruinar a vida dos outros por unha serie de formas de agir, e máis todo con un sarcasmo. Claro, todo o bando anticlerical portugués, pues, o escolleu como estandarte, pues, se convertiu nele o grande arauto dos anticlericais. Por outro lado, o clero e todos os católicos comenzaron unha campaña moito ben estudada, moito calma, de desprestigio, de difamación sistemática, de mentir sobre su vida, de atribuir crimes aínda. O sea, toda unha campaña de demolizao. O sea, unha campaña brutal de demolizao, calmamente feita, como facen estas coisas os que saben facer. E até o punto que pouco a pouco cada vez se foi falando menos dele, e nos anos 50, por exemplo, eu consultei a unha historia de literatura do profesor Saraiva, que é unha remodelação no ano 75 de unha escrita no ano 50, é unha obra con 1.200 páginas, e dedica unha página a este autor.
unha página, máis unha página e media, máis ou menos, máis a página e media é todo crítica, todo, o sea, desde a primeira palabra até a última é unha crítica devoradora. Tamén é verdade que estamos no Estado Novo, ¿no? E o Estado Novo, pues o catolicismo era moito importante e é evidente que há unha campaña para arruinar a súa obra. A un amigo del que escribió unha moito boa biografía, escrita nunha linguaxe, pelo menos para un español, moito difícil, porque é un portugués antigo e cultísimo. Un ten que estar aí desesperadamente no dicionario cada 4 palabras, que é López de Oliveira, e ele na biografía, no prólogo, indica, isto foi escrito no ano 50, que os últimos 30 anos foron de críticas impiadosas a súa obra e atribuir toda a serie de crimes, o sea, unha campaña de difamación completa, que foi provocada especialmente pela obra da Belixe do Pai Eterno. Curiosamente, por ser escrita, non só por eso, sino eu penso, por ser escrita por alguén que é profundamente religioso. O sea, se un ateo criticase aos cleros, pues entendería, é un ateo, mas que unha persoa profundamente religiosa e con unha mística que o faz sentir e ver a Deus en todas as coisas, en todas as partes, e con un verbo tan riguroso, tan ígneo. Ele auténticamente é un Hércules do verso. O sea, é unha poesía completamente solar. Eu penso que é moito necesaria para ser reivindicada e para ser de novo, pues eso, feita que as crianzas e os jovens aprendan estas poesías, porque é forte, é viril, é ígnea, é de luz solar, é ao mesmo tempo dionisíaca, está cheia de entusiasmo por todas as coisas. Non é nostálgica, non é a saudade excesiva, é puro fogo. E además, él sabía o poder do seu verbo, o poder da súa palabra, e cando él se alineaba con causas que él consideraba justas, a súa palabra auténticamente eran rayos e coriscos. E trovóns. Teóricamente, él quería facer 2 obras máis, que era A Morte do Pai Eterno, que era unha continuación de ese libro A Belixe do Pai Eterno, e unha terceira obra que sería sobre Cristo Prometeo. Para él, a salvación da humanidade é Cristo Prometeo. Cristo representa o amor, o perdón, a compaixão, a ternura, a fe, a creenza, e Prometeo representa a ciencia, a luz da verdade, o sacrificio na procura da verdade. O facto de ser capaz de enfrentar ao poder establecido, ao poder divino establecido, neste caso Prometeo, lembran, robou o fogo dos deuses, o fogo de Zeus olímpico, e o entregou aos homens e ficou encadeado, encorrentado no Tártaro, e esperará ser liberado por Hércules. Ese é o mito de Prometeo. Curiosamente, a función de Hércules cae feita por Cristo. Cristo va a ser aquel que va a liberar a Prometeo. Cuando o ser humano alcance a condición de Cristo, se converta él en un Cristo de compaixão, de amor, de bondad, pues va a ser capaz de liberar a este Prometeo. Mas ten que facer que entre Prometeo e a mensaxe no fogo de Prometeo creza no seu corazón. Finalmente, esta trilogía non conseguiu facer. Pensen que a vida dele, él no era poeta para conseguir dinero, él no vendía poesías, ni vendía obra literaria. Él fue formado en Dereito, estudió 2 anos de Teología e depois traballou geralmente como burócrata e depois como político, ainda diputado en Cortes. E finalmente como diplomático en Berna, na Suiza, ya nos anos, cando tiña ya 60 anos. Os poemas os facía pues como él dice, como una exudação. Eu faço poemas, eu non vendo poemas. Eu faço poemas porque igual que o Piñeiro faz, como se dice, piñas, igual que Xeira a rosa, igual que non sería capaz de evitar facer o poema. O poema comeza a viver en mí e teño que dar a luz ese poema. Por veces algúns nos ficaron dentro do ventre dele, porque non consiguió dar a luz depois de moitos anos, porque tiña moitos proxectos ao mesmo tempo. Mas
ele é terrível. Además, o segundo prólogo que faz a Velhice do Pai Eterno, que é genial. O segundo prólogo que foi inédito, foi editado ya depois da morte dele. Eu penso que ele non se atreviu, non vio conveniente editar iso, é fortísimo. No prólogo, ele explica de por que escribe e faz un ataque, el propio se ataca a súa obra, mas o ataque que se faz é terrível, durísimo, mas depois consigue el facer unha defesa perante o propio ataque que ele se faz a obra da Velhice do Pai Eterno. E aquí ele diz claramente que ele non pensa falar da súa obra, ni defender a súa obra, ni se a súa obra é atacada, facer nada por ela. Ele já a creou, já nasceu e já depende dos seus propios méritos. Voy a leer porque é belísimo o fragmento, para que vean un pouco o carácter que tiña este poeta filósofo. Saiu editado o prefacio a segunda edición, eu teño recollido desta edición, si queren, que aparecen 3 das súas obras, Musa en Ferias, a Velhice do Padre Eterno e os simples. Diz, un libro, nunca discutí, nin jamais discutiré con quien quer que seja o valor literario dunha obra miña. Un libro atirado ao público equivale a un fillo atirado á roda. Entrego ao destino, abandono á sorte. Que sella feliz é o que eu le desexo, mas se o non for, tamén non verteré unha lágrima. Non faço versos por vaidade literaria, faços pela mesma razão, porque o piñeiro faz resina, a pereira peras e a macieira masás, é unha simples fatalidade orgánica. Os meus libros imprimo-os para o público, mas escribo-os para min. Eu penso que todo poeta faz o mesmo. En cuanto a crítica, no uso dun legítimo direito, avalía libremente os meus versos, julgándoos ou óptimos, ou mediocres, ou detestáveis. Eu, en vez de ir para os jornais defender a miña obra, probando que ela é unha maravilla e o seu autor un homem de genio, acho un bocadiño máis sensato e máis útil esquecerme do libro feito para me lembrar únicamente do libro a facer. Cortada a seara e recollido o trigo, arrotéase o campo e semíase de novo. Seio de luz ou seio de sombra, alegre ou triste, que importa o día de onten? É un cadáver. Deixalo en paz. Pensemos no día que ha de vir, fitando o azul na direxada aurora. Sós viandantes exaustos e que se sentan de tarde á beira das estradas, midindo en silencio, melancólicamente, o camiño percorrido. Nós, os que temos aínda forza, non descansemos un minuto. O día breve e a jornada é longa, e os que quedan contemplativos a ollar para atrás, fican muitas veces como a muller de Lot empedernidos en estatua. E depois diz algo moito interesante, e é que autores que na súa época son moito lidos e se consideran o grande genio do universo, como por exemplo foi Alexandre Dumas, depois da morte, pouco a pouco van perdendo protagonismo, e outros autores que eran pues moito menos considerados, como no caso, el comenta o caso de Balzac, pues se facen gigantescos. E, bueno, há cousas moito interesantes, mas diz, os séculos, cuantos pseudo-sublimes artistas de unha hora, ex grandes genios de un semestre, non ten asistido en vida ao enterro de cuarta clase da súa inmortalidade. Aos pobres e mesquiños funerais da súa gloria, que, bella, calva, desdentada, coroada de loiros secos e rosas tristes de boión de farmacia, foi dentro dun lençol de misericordia para a bala común, para o cemiterio anónimo do esquecimento e do desprezo. É un estilo vigorosísimo. Os séculos son as montañas do tempo. Cordillera inmensa, cordillera titánica sin fin e sin principio, e nos topos alcantilados e inaccesibles de cada un deses orebs monstruosos fican apenas con o decorrer das idades meia dúcia de genios, farois inextinguíveis, arxotes crepitantes, incendios inmorredoiros que resplandecendo de montaña en montaña, de século en século, nos deixan estender os nosos ollos curiosos pela caverna profunda do pasado, pelo abismo da noite, o insondável cemiterio da vida que se chama a historia. O estilo, como usa metáforas, analogías, o ritmo que imprime,
a poesía e a prosa. A poesía de Guerra Jonqueiro é das poesías máis rítmicas da historia da literatura portuguesa. Además, usa todo tipo de formas métricas de unha maneira magistral, que tamén foi criticado nos libros de historia da literatura, que era excesivo, e con tanto ritmo. En cuanto a nós, Shakespeare da nosa comarca, Dantes do noso concello, Homeros da nosa freguesía, podemos estar perfectamente descansados acerca do destino que nos espera. Somos unha vía láctea de constelações da cual, volvidos meia dúcia de séculos, restará cuando moito meia dúcia de pirilampos. Ben, este parte da introdución do prefacio que faz a segunda edición desta obra. Depois, outra das obras importantes que fez, escribiu unha serie de libros en relación con situacións sociopolíticas de Portugal, a marcha do odio con Inglaterra, que un ultimátum que dio Inglaterra a Portugal, Finis Patriae e a Inglaterra, que son sátiras, a dinastía brigantina de Inglaterra, a propósito do ultimátum de 1890, e depois outra obra que é clásica, verdadeiramente clásica del, é Os Simples. Os Simples, que já aparece curiosamente no prólogo da Belice do Padre Eterno. Aparece unha dedicatoria aos simples. Os simples son aqueles que viven e traballan en concordancia con a natureza, con os seus ciclos, na paz de estar en armonía con esta natureza, con todas as dores, con todas as dificultades, e que se ofrecen a vida, ofrecen a súa dor, a súa vida, e que há cualquier cousa como de angelical, diríamos agora de patriarcal, dentro da súa vida. É quasi como o balanzo, como se fose o outro extremo. Eu critiquei todo o que tiña que ver con o clericalismo, mas agora aquelas persoas que ten unha religión simples, que siguen as normas de igreja onde están, nas súas aldeias, e que viven de forma humilde, mas verdadeiramente religiosa e verdadeiramente pía, e non teño nada que criticar eles, todo o contrario, son para mí o exemplo da vida, son quasi a justificación do traballo que hai que facer, porque é o povo simples, o povo crente. Entón, cada poema dos simples é un retrato, é unha escena da vida destas personagens simples. Claro, dentro dos poemas há unha profunda religiosidade. Se percebe que é o título desta conferencia, e vamos a ver algúns exemplos, o Deus natureza, ou seja, está detrás de todas as coisas. Depois, o poema Patria, que é unha visão que ele teve de que a alma de Portugal tiña sido raptada na restauración pelos Braganza. Ele era claramente republicano e escribiu poemas en relación con isto precisamente, e que depois dese rapto e desa morte da alma de Portugal, pues Portugal sería invadida, sería convertida en cinzas, mas desas cinzas resurgiría de novo como unha crianza inmortal levantada por un labriego para outra vez reconstruir de verdad a patria. Oração ao pan e oração á luz. Estes dois poemas son escritos aquí dice 1902, mas eu teño antes, 1894, eu teño noutra, quizás foi editado depois. A oração ao pan e a oração à luz, que foi escrita depois, 2 anos depois, formaban parte de un ciclo que ele quería facer e que aínda tiña máis poemas, algúns deles já escritos. Por exemplo, Oração ao Homem, ten outra, que era todo de orações, que sería verdadeiramente un tratado de himnos tipo órfico. O sea, orações de unha profundidade filosófica e religiosa que é arrepiante, é abismal. Depois vamos a ler e comentar algúns dos versos ou das ideas que están nesta oración. Aquí chega o cumen, o sea, nestas orações se presenta o titán, o sea, ele como titán religioso, como un auténtico Prometeo, que traz unha profundísima religiosidade natural pela cual se pode perfectamente viver e con a cual se pode perfectamente morrer máis alén de ningún credo, máis alén de ningún... Sería quase como unha religión, a religión do natural, do sentido natural das coisas.
o pan, que representa todo aquello que morre, a semente do trigo, para poder alimentar. Dice, ¿cuántas sementes de trigo há nun pedazo de pan? ¿Cómo se dice? Una barra, un pedazo, un pan, nun pan. Dice, 10.000, curiosamente, un número belísimamente escogido, porque 10.000 era un número asociado a todos os seres na China, o número asociado ao número das estrelas na antiga Grecia. Era un número asociado a todas as almas, a todo o que existe. Era un número 100 veces 100, misteriosamente e en diferentes civilizações é considerado o número da alma das coisas. A propia palabra miríade, que nós usamos a máis das veces sin saber o significado, miríade, o que é exactamente a miríade? Miríade son 1000, son 10.000, miríade son 10.000. Mas 10.000, vocês van a ver que cuando se usa o termo miríade no se usa como un número fixo, se usa como un número quasi indefinido. Os egipcios, cuando describían a miríade, o número 10.000 era un dedo apuntando para cima, porque é o símbolo das estrelas. O número de estrelas na antigüedade era simbólicamente considerado 10.000. Entonces, una miríade sería decir tantos como estrellas, y decir 10.000 sería tantos como estrellas. Entonces, ¿cuántos gramos de trigo, cuántas sementes de trigo, perdón, há nun pan? 10.000, 10.000 mortes, 10.000 sacrificios, para que tú faças que dentro de ti entre a energía de Deus, entre a luz de Deus, entre a luz que permitió convertir en alimento isto, mas implica o sacrificio do trigo, e todo o proceso, todo o poema va expondo o sacrificio do trigo para que podamos, para que o ser humano, porque o trigo é fundamentalmente o ser humano, ten que ver con a civilización, para que o ser humano possa levantar os brazos, levantarse e cumprir o seu destino. Mas depois gira e começa a dizer, na realidade, no campo de Deus, os seres humanos e as almas humanas son as sementes do trigo divino, que é tamén non só unha metáfora, é unha mística antiquísima, porque isto mismo ensinaban os egipcios e ensinaban os gregos no misterio de Triptolemo, que estaba asociado ao trigo precisamente, e de Deméter, que as almas humanas son sementes de trigo, son equivalentes a sementes de trigo que ten que morrer para convertirse en un pan que os va a convertir en alimento divino. Entón, comeza a segunda parte do poema da oración ao pan, é todo un cántico a como se transforma a alma humana cando se entrega en sacrificio pelo ben, pela verdade e pela beleza, que para ele é Deus. Deus é o ben, a verdade e a beleza. Entón, nese altar, para eses deuses, ben, verdade e beleza, que é a trilogía platónica. Só que eu non penso que ele teña lido en Platón, lido ou lembrado, pelo menos. Sae do seu sangue, sae da súa alma esa visión. Non é un elemento intelectual. Faz todo un desenvolvimento do que é a vida como un sacrificio continuo para poder consumarse e fundirse, entrar en comunión mística con a verdade, con a beleza e con a bondade. Os últimos anos da súa vida, el tentou, bueno, imagino que das orações há moitas que non conseguiu facer, é unha desgraça. Se van á biblioteca de Fernando Pessoa, que se pode acceder por ela por internet, Fernando Pessoa, tiña un libro da oración do pan, e aparece nesta edición, que imagino que das primeras, debe ser a primeira edición, quizá, ou das primeras edições, a ver se teño acá. Aquí. Aparece un libriño de 24 páginas, nada máis. Poden entrar, se ponen biblioteca de Fernando Pessoa, aí están digitalizados toda a biblioteca. E moitas veces ten apuntamento do propio Fernando Pessoa aos poemas, con o cual, claro, é un tesoro. E a idea era, segundo aparece nesta edición, que non dice segundo, o sea, dice 1902, e tal como está acá. E
Y a entrar no prelo, aquí ya está, a entrar no prelo, o sea que ya está escrito. Ensayos espirituais, que no sé si é o camiño ao seu, porque ele dedicou os últimos anos a unha serie de poemas sob o título do camiño ao seu, a lei da vida e a unidade do ser. Dedicou os últimos anos a esforzos consumidores da súa mente e do seu corazón para tentar conquistar os misterios do ser en base a reflexións e en base a súas propias vivencias. Só que esa obra nunca fue editada como obra a fragmentos, a miles de versos. Quero lembrar que li por lo que había aí, miles de libros de versos do poema. Orazao a luz, que ya salió, e tiña a Orazao a flor, que ya está escrita. Eu non sei se foi editado, se fez unha editada a poesía completa, mas eu non teve ainda acceso a ela. Orazao do Homem, que já está escrito, pois para entrar no prelo, e en preparação, aquí está o camiño do seu poema, orazao ao éter, orazao ás nebulosas, orazao ás pedras, á agua, ao sangue, aos monstros, ao leite, á música, á alegría, á dor, á noite, aos anjos, á morte e a Deus. Que maravilla, se tivese conseguido facer toda esa colección, sería casi como una religión natural, una nueva religión natural. Ben, vamos a entrar un pouco no seu ritmo, no seu panteísmo, e que mellor que unha dedicatoria que está feito do libro A Musa en Ferias. Fue escrito con 28 anos, decembro de 78, e para que vean o ritmo que ten, as imagens que usa, as analogías, e como a maior parte das súas comparações son a natureza. Ele non é, ainda que fose unha persoa con unha mente poderosa, ele é rei da metáfora verdadeiramente, e das comparações con elementos da natureza. Recórdanse vocês do bon tempo doutrora, dun tempo que pasou e que non volta máis, cando íamos a rir pela existencia fora, alegres como en junho os bandos dos pardais? Coroábanos a fronte un diadema da aurora e o noso corazao vestido de esplendor era un divino abril radiante, onde as abellas viñan sugar o mel na balsamina en flor. Que doiradas canções nosas bocas vermellas non lanzaran en tao perdidas pelo ar, mil quimeras de gloria e mil soños dispersos, canções feitas sin versos e que nós nunca máis sabemos de cantar. Nunca máis, nunca máis. É como el Nevermore do conto do Corvo de Allan Poe. Os soños e as esperanzas son áureos colibrís das regións da alborada que buscan para niños peitos das crianzas. É sublime. Os ideais, os soños, as esperanzas son seres reais que existen, que habitan nun mundo sutil e que entran no peito, procuran como peito, ou como niño, os peitos das crianzas. E cando o inverno chega a nosa alma, entao, os pobres colibrís coitados senten frío e deixan-nos a nós o corazón vacío para facer o niño en outro corazón. Meus amigos, isto me lembra moito esta canção de Walt Disney, que chamase Feed the Birds, alimenta aos pásaros, que aparece en Mary Poppins, onde está a falar de que é necesario alimentar unas pombas e unos pásaros que hai en Londres, junto á Catedral de San Paul, mas que simbólicamente se está a referir a alimentar os pásaros dos ideais e dos soños divinos que aniñan no noso corazón. E que é preciso, como diz cá, unha moediña, o sea, dedicar un pouco de tempo, un pouco de atención, un pouco de esforzo para que non morran esos ideais e esos soños divinos dentro do corazón humano. Meus amigos, a vida é un sol que chega ao cúmulo cando cantan en nós esas canções celestes. A súa aurora é o verso e o seu caso é o túmulo. Érguese entre os rosais e expira entre os ciprestes. Que metáfora, a vida como curso do sol. E é o tempo en que aniñan, ¿no?, os pásaros dos ideais. Por iso, cando o sol da vida ya declina, mostrándonos ao longe as sombras do poente, e nos dos separar na encosta da colina e volver para atrás con o noso ollar plangente, para atrás,
para os tempos remotos, tan cheios de cansoes, tan cheios de embriaguez, porque hai a juventude como a flor do lotus que en 100 anos florece apenas unha vez. Que comparación tan perfecta, é verdade. A vida do ser humano é como unha flor, como un lotus, mas que se abre unha vez en 100 anos. E como noivo triste a quien morreu amante e que ao sepulcro vai con as súas mãos piedosas sobre un amor eterno, o amor dun só instante, deixar unha saudade e unha coroa de rosas, así, amigos meus, eu vou sobre un tesouro, sobre o estreito caixao pequenino infantil da nosa mocidade, a cotovía de oiro que nació e morrió nunha mañá de abril. Desprender, desfollar estas canções sin nexo, estas pobres canções tan simples, tan banais, mas onde existe aínda un pálido reflexo do tempo que pasou e que non volta máis. Verdadeiramente sublime, con 28 anos. Porque este libriño, vamos en feiras, é unha compilación de poemas que ele escribió en varios jornais, por exemplo, na Folla, que era foi onde ele se estreou como literato, e teve o su mestre, João Peña, se convirtió quase como su mestre poeta, mestre filósofo poeta, a quien logo superou, e no 1 de janeiro. Então, moitas destas composições estaban já nestes jornais. Ainda que hai algúns que non, por exemplo, un que é soberbio, mas como non entra dentro da temática de hoxe, mas, en certo modo, sim, porque chamase Fiel, que é un... Non me lembro se é un músico ou un poeta, é un poeta, quero lembrar, non é un músico, que tiña un can, era pobrísimo, non sei como se diz, paupérrimo en español, era moito pobre, mas tiña os seus ideais e os seus soños e quería ser un grande músico e escolleu como compañero a un can rafeiro que se foi con él e en certo modo era quien o consolaba e quien así non se sentía sosiño, mas cando a fama o sorrió e cando comezou a ser un artista recoñecido e con riquezas e con amantes e con o can, que no fundo representa a propia conciencia da alma, foi convirtiéndose en un estorbo e o can ya vello e daba patadas ao can e finalmente tenta matar ao can afundando no cais, na agua. Y bueno, pues no voy a contar por si quieren porque voy a estragar, como un film, no quiero estragar, mas é belísimo, una historia belísima, aparece tamén acá. Bueno, ya veron as imagens que usa da natureza e esa visao que ten, que ainda non é moito clara a panteísta, mas vamos a ver en outros poemas. Por exemplo, eu peço disculpas por estragar con a miña pronuncia e o meu sotaque estos poemas sublimes e divinos, mas ese o karma que dirían os orientais, o karma meu, o karma de vocês, un karma compartillado. Este é moito bonito tamén. A poemas dedicados ás crianzas, que foron editados, creo que están no plano de estudos aínda de Portugal, ilustrados, belísimos. Diz: eis as crianzas, a escola portuguesa. É unha crítica, moitos dos poemas son críticas mordaces, terríveis, sobre algo concreto. Neste caso é sobre a forma de educar que se ten as crianzas, onde quasi ten que matar a súa capacidade natural de percibir a beleza, de percibir a vida, de investigar a vida. Eis as crianzas vermellas na súa hedionda prisao, doirado enxame de abellas, o mestre escola e o sangao. E en duros bancos de piño séntase a turba sonora dos corpos feitos de armiño, das almas feitas de aurora. Soletran versos e prosas horríveis, contudo, ao lelas, daquelas bocas de rosas saen murmurios de estrelas. Contemplan de cuando en cuando e con inveja, señor, as anduriñas pasando do azul no libre esplendor. Oh, que existencia doirada lá cima no azul, na gloria, sin cartillas, sin tabuadas, sin mestre, sin palmatoria. E como os días son longos nestas prisões sepulcrais, abren a boca os dictongos e as cifras tristes dan ais. Desgrasadas tutinegras, que insoportáveis martirios, yo félix con umas uñas negras mostrando as vogais aos lirios.
Como queren que despunten os frutos na escola aldea, se o nomen do mestre é onten e o do discípulo amañá. É genial, a filosofía. Como é que ha de na campina surgir o trigal maduro, se é o pasado quien ensina o ve avá ao futuro? Bueno, y no sigo, para ver un poco las imágenes que usa. Y voy a leer un poema que está en el libro segundo de Amus en Ferias, que este sí que es puro panteísmo. Aquí entra como si fuese un pan la naturaleza. Él decía que él rendía culto, que está en esta biografía, decía, eu rindo culto a luz do día e a luz da noite. Diz, para mí a luz do día é pan, e o Deus do día é o pan. E eu sinto o pan, é o Deus pan, non pan de comer, sino o Deus pan de todo, ¿no? O Deus que era como una cabra, ¿no? Que tenía patas de cabra e que representaba a natureza, o entusiasmo da natureza, o ritmo da natureza. Diz, e de noite soy fito e deso que a miña alma se abra a luz das estrelas que representan para mí Cristo, o Cordeiro. Diz, mas a medida que os anos van pasando, que eu vou ficando cada vez máis vello, a luz do día cada vez ten menos importancia para mí. E cada vez me recollo máis na luz da noite e diz, Cristo vence ao pan. O Cordeiro, diz, o Cordeiro vence ao pan. Ao Deus pan. Ben, esto está escrito na juventude, e van a ver que entusiasmo, que forza, que vigor, que ritmo, ¿no? É verdaderamente sublime, dionisíaco. Estos poemas son moito bons, insisto, e posso dizer porque veño desde fora, e posso dizer como alguén que ven de fora, para o carácter portugués. Porque por veces o portugués ten tendencia a saudade, é natural, é consustancial ao seu carácter, e é moito bon, é moito lindo, mas quizás por veces hai que compensar tamén con un pouco de ritmos dionisíacos de fogo, ¿no? Solares. Visita a floresta. O que ele sentía na floresta. Que frescura, meu Deus, e que deslumbramento. Sancho Panza, vai por a albarda o teu jumento e condúceo deprisa aquí para eu montar. Embebédame o azul, o seu, a terra, o mar, descálcenme o coturno heroico da epopeya, no sé que cotovía olímpica gorgea dentro de min, no sé que hilaridade é esta. Satúrame o vigor profundo da floresta e debaixo do azul purísimo, sin nubens, síntome trasbordar como un titán de Rubens nunha explosada de forza atlética, purpúrea. Éntrame nos pulmóns a latellar con furia este exceso de vida inmensa que atordoa. Daime un tirso virente e unha merenda boa, que me quero perder nas solidões da mata, lévame tú, Virgilio, o burro pela reata. Oh clareías do bosque, oh penumbras sagradas, como o sol entra aquí a rir as gargalladas, e como a natureza virginal e é pura, a alma se me esvai, fundida de ternura, en murmurios de amor, en éxtasis de crente. Con isto moraliza e diviniza a gente. Dame vontade de ir subindo esas encostas, ajoellando a bellar a terra de mãos postas. Eu quixera enroscarme aos robles como a era, ser perfume no lirio e ser vigor na fera, desfacerme, diluirme en luz, en ar, en cores, semeárenme e nacer todo o meu corpo en flores, como as águias voar no océano do infinito, ser tronco, ser reptil, ser musgo, ser granito, de forma que eu andase en átomos disperso no seu, no mar, na luz, na terra, no universo. Entre este fecundar de seivas luxuriantes, entre a vida brutal das árbores gigantes, levantando ao azul os pulsos seculares, entre as vegetações frescas de nenúfares, de cactus, de jasmins, de silvas, de roseiras, de serpentes en flor, isto é, de trepadeiras, a crescer, a romper da terra funda, escura, debaixo desta rica igrexa de verdura trespassada da luz cruel do sol faminto, ó natureza, ó terra, ó miña mae, eu sinto ben que nascí do teu enorme flanco e que o homen e o tigre e o cedro e o lirio branco son fillos a quien das de mamar no tu seio eternamente bon e eternamente sello. Puro panteísmo, pura religiosidade. Bom, vamos agora
tamén trata, mas non voy a dedicar tempo a isto porque non dá, da consciencia como Deus. O sea, Deus se expresa na alma humana como consciencia, como a luz da súa consciencia. E o que é necesario... Non, si voy a dedicar un pouco de tempo. O que é necesario é despertar esa luz que Prometeica, o don de Prometeo, o don dos deuses, despertar a través da educación esa luz e ese fogo na alma humana para poder ver, para poder discernir, para poder valorar o sentido verdadeiro das coisas. Entón escolla un poema que está tamén na Musa en Ferias, que é a propósito do asesinato do alférez Brito, que foi cometido por un soldado, e a justicia pues, dice que tiña que executar, era a regla militar, se ten matado a su superior, pues, e él se revela contra iso, se revela contra a pena de morte, dice que na pena de morte non há verdadeira redención, a redención é poder servir na vida e ser útil, ya que uno colaborou para a morte de alguén, poder dedicar toda a vida a ser útil aos outros. E faz aquí unha serie de reflexións sobre como no asesinato, aínda que ninguén esteja presente, está a consciencia como un tigre, vigilando como un tigre. Entón dice así: non exploro a piedade, a víctima, ben sei, era un bravo rapaz na flor da juventude, e é doloroso ver dentro dun ataúde un corpo juvenil ensanguentado e frío. E o criminoso, ollai, mudo, feroz, sombrío, causan menos horror os ollos dun xacal. O tigre é o seu irmão, o abutre é o seu igual. Aquela alma hedionda é un negro labirinto. No fundo desa noite há a caverna instinto e lá dentro as paixoes, os odios, as vinganzas. Hoxe ríense dele as tímidas crianzas. Ese monstro cruel dorme nunha enxovía e a lei, deitada a un canto, inexorável, fría, como un vello mastín silencioso, espera. A violencia reclama a execusada fera. Cual o noso deber? Guillotinalo? No. Lígase a ideia crimen a ideia expiação. Expiação é o remorso. A consciencia ten castigo para o mal e premio para o ben. Dentro dela reside o júri universal. Un fascínora evita o código penal, evítanse as galés, evítase a prisao, mas non pode evitarse este inmortal clarao da nosa consciencia, a lámpada sagrada. E aquí faz unha descripción que é espectacular de como unha persoa mata, mas de repente aparece a voz da consciencia e o ollar da consciencia que non pode deixar atrás a persoa. Pegai nun criminoso, un saltador de estrada, asesinou, matou, é un bandolero infrene, contudo, non há proba alguna que o condene. Quien é que o viu robar? Apuñalar? Ninguén. Non há unha suspeita única. Pois ben, ficará libre? Non. A consciencia diz a este homen: eu sou ao mesmo tempo o juiz e a proba. Eu sou a lei e sou a acusação. O soborno, acredita, é imposible. Entao, excusas de mentir e excusas de negar. Procuraste, verdade, un óptimo lugar á beira dun camiño, a noite era sombría, testimoñas ninguna, o vendaval gemía con soluços brutais nas roxas no arboredo, e tú dixeste, ben, ha de guardar segredo a treva. Nese instante a víctima pasara, erguéstete do xao, pusiste a arma a cara e desfexaste. Ouviose un grito e nada máis. A víctima cayó bañada en sangue, os ais foran morrendo, pronto. A estrada era deserta, testimuña ninguén, impunidade certa. Magnífico, pusiste a tu arma a hombro e comenzaste a andar, mas unha voz, asombro horrível, unha voz de timbre diamantino, chegóse ao pé de ti e díxete, asesino. E tú ficaste a ollar mudo, transido, absorto. Quien é que estaba ali? Quien te falaba? O morto? Imposible. Tal vez un ilusao, máis nada. Coragen, camiñaste endiresao a estrada, ao sitio onde caiu por terra viandante. E depois de o robar, fugiste, e nese instante, inda outra vez, horror, naquela oscuridão, ouviose a mesma voz e díxete, ladrón. E ollando en torno a ti surgióte de repente alguén que te fitou inexorablemente con un ollar cruel, recto, sereno, agudo. Ese alguén era eu, a consciencia.
Todo aquello que pensaste y aquello que fixeste sin testimonia, ali quasi nun ermo agreste, escondido na treva, oculto pelo mato, hora, noite, lugar, o robo, o asesinato, tudo eu vi perfectamente ben. Tiñas dentro de ti un espión, ninguén pode evitalo, cree. Ficaste mudo e quedo, con a arma na mao, cobarde, tiñas medo do impalpável. Entao unha crianza inerme podía te esmagar como se esmaga un verme. Podía te bater, podía te insultar, sin resistencia alguma. A luz do meu llar, varábate. Era o sapo enfrente da doniña. E eu peguete no brazo e díxete, camiña. E comezaste a andar involuntariamente. Bueno, sigue. Como va a conciencia e a luta por desfacerse da conciencia. Dice, e este o julgamento, este o tribunal, reside dentro en nós toda a sanção penal. É o crimen e o remorso, a causa con o efeito. A sociedade ten un único direito, exigir do asesino unha reparação. Edúquenno, e meter a escola na prisão. Transformen ese monstro en ser inteligente. Fásanno libre, isto é, fásanno consciente. Conciencia quer dizer responsabilidade. Un asesino verga os ferros dunha grade, mas non pode vergar a conciencia austera. Introducía luz no cráneo desa fera. O instinto unha topeira oscura que non ve. En lugar da grilleta, a carta do ABC. E en lugar da ensovilla inmunda, unha oficina. É como se castiga un home que asesina, tornando o bon. Depois a conciencia le dirá... Bueno, e vamos... agora a ver un pouco o su credo expresado de forma clara, moito clara. Isto quasi como unha exposizada a súa propia religión. Diz, o creentes, isto é do libro da dedicatoria aos simples, o sea, non é o libro simples, é a dedicatoria que faz aos simples no libro da velice do Padre Eterno, que é curioso, porque él va a criticar de forma feroz, terrible. Va a querer matar, destruir todo que é religión feita, religión, neste caso, a religión católica, mas por outro lado, comeza o libro elogiando a fe dos simples. Ele usa moito o paradoxo. O creentes, como vos, no íntimo do peito, abrigo a mesma creencia e guardo o mesmo ideal. O horizonte é infinito e o ollar humano é estreito. Creo que Deus é eterno e que a alma é inmortal. Toda alma é clarón e todo o corpo é lama. Cuando a lama apodrece, inda o clarón cintila. Tirai o corpo e fica unha lingua de chama. Tirai a alma e resta un fragmento de argila. E para onde vai ese clarón? Misterio. Non sei, mas sei que sempre ha de arder e brillar. É a religiosidade natural, ou seja, a alma é un fogo inmortal que él diz non sabe porque non sabe, mas sente que é así, sabe intuitivamente que é así, ainda que non saiba para onde va e o que. Quer tivese incendiado o cráneo de Tiberio, quer tivese aureolado a fronte a Joana de Arc. Sim, creo que depois do derradeiro sono ha de haber unha treva e ha de haber unha luz para o vicio que morre ovante sobre un trono, para o santo que expira inerme nunha cruz. Teño unha creencia firme, unha creencia robusta, nun Deus que ha de guardar por su propia mão, nunha jaula de ferro a alma de Locusta e nun relicario de ouro a alma de Platón. Mas tamén acredito, embora iso vos pese, e me julgueis tal vez o maior dos ateus, que no universo inteiro há só unha diócese e unha só catedral con un só bispo, Deus. O sea, non há religións, todo o universo é a religión. E moito embora a vosa igreja se contriste e a excomunión papal nos abrace e destrúa, a análise é feroz como unha lanza en riste e a verdade cruel como unha espada nua. Cultos, religións, biblias, dogmas, asombros, son como a sin Sabá que sepultó Pompeia. Exhumemos a fe dese montón de escombros, desentullemos Deus desa aluvión de areia. E un día, a humanidade inteira, océano en calma, ha de facer na mesma aspiração reunida da razão e da fe os dois ollos da alma, da verdade e da crença os dois polos da vida. A crença é como o luar que nas trevas fluctúa, a razão é do seu o espléndido farol.
Para a noite da morte é que Deus nos deu lúa. Para o día da vida é que Deus fez o sol. Y ya para terminar, vamos a... antes de... Na velixe do Padre Eterno há un poema belísimo sobre un melro que un padre cura, pues oía, mas una vez se sintió cansado de que cantase na súa janela e aprisionó, e finalmente o melro se tira a súa propia vida, mas antes envenena a sus fillotes. O sea, porque non pode presenciar como van a ficar sin liberdade. E nese momento o padre cura ten un insight, ten unha visão, unha intuição profunda e percebe que nese acto que ele ve há máis religiosidade natural e Deus está a falar moito máis que en todas as Biblias e moito máis que en todo o que aprendeu en toda a súa existencia como padre. Entón entra unha especie como de el que tiña sido a causa deste suceso, mas entra unha especie como de éxtasis e aí faz unha profesada de fe. Claro, está a facer o padre, mas a profesada de fe é de Guerra Junqueiro como filósofo do Deus natureza. E dice así: e o vello abade, lívido de espanto, exclamou a final: todo o que existe é inmaculado e é santo. Há en toda miseria o mismo pranto, e en todo corazao há un grito igual. Deus semeou da almas o universo todo. Todo o que vive, rí e canta e xora, todo foi feito con o mismo lodo, purificado con a mesma aurora. Oh misterio sagrado da existencia, só hoxe te adiviño, ao ver que a alma ten a mesma esencia pela dor, pelo amor, pela inocencia, quer guarde un verso, quer proteja un niño. Só hoxe sé que en toda a criatura, desde a máis bela até a máis impura, ou nunha pomba ou nunha fera brava, Deus habita, Deus soña, Deus murmura. Deus é ben maior do que eu julgaba. E quedou silencioso. O vello mundo das súas crenzas antigas nun momento viu sumir exhausto, moribundo, nos abismos sin fundo do tenebroso mar do pensamento. E xorou. A igrexa, a creenza, rude montaña, pavorosa, escura, que enxía o globo con a sombra inmensa dos seus 70 séculos de altura, o Himalaya de dogmas triunfantes, máis eternos que o bronce e que o granito, onde aos profetas Deus falaba dantes entre raios e nubes trovellantes, lá dos confís sidéreos do infinito, ese coloso enorme, en 2 instantes, viu o tremer, fenderse e desabar, nunha ruína espantosa, só de tocarle a asa vaporosa dunha veciña trémula a expirar. E arremesando a Biblia, o vello abade murmurou: a máis fe e a máis verdade, a máis Deus con certeza nos cardos secos dun rochedo nu que nesa Biblia antiga, ó natureza, a única Biblia verdadera es tú. Así como termina o poema do melro. E agora ya sí, vamos a Oração ao pan, non vou a dizer nada dela. A oração à luz é quase como un testamento literario, filosófico, espiritual deste poeta de Guerra Junqueiro, porque él sempre se sintió vinculado á luz e sempre sintió que a luz era como se fose o corpo de Deus, como se fose a presencia de Deus. En moitos dos poemas o diz. E aínda ele estudou, nos últimos anos, ele estudou a radioactividade e escribiu poemas que ainda non encontré, voy a ver se encontro, sobre a radioactividade, como unha forma de luz tamén, que irradia desde as profundidades das interioridades da materia. Entón, esta oración á luz é quasi como o seu testamento filosófico. É un poema longo, un poema de unas 30 páginas, non voy a ler todo, non se preocupen, mas é verdadeiramente sublime. Expresa como a luz converte a pedra en areia, e é verdade. Pensen que cando ele escribía os poemas, ele facía traballos, ele gostaba moito de ciencias e estudaba ciencias, e estudaba con moita atención.
e moita da súa filosofía, que depois se expresa na súa poesía, é o resultado de profundas meditações sobre elementos da ciencia. Entón, todo o poema da luz se podría seguir verso a verso, e ver se teño capacidade para facer un estudo filosófico deste poema que aparecerá na nosa revista Fénix, para ver como verso a verso é un tratado filosófico científico. Él, cuando quería educar a súas fillas, dice: eu non quero educarlas como librepensadoras, e moito menos como monjas. Non. 2 dúcias de libros bons, entre literarios e científicos, e que ben meditados, ben traballados, ben aprendidos, pode facer moito máis ben para comprender a natureza e as leis, e que eso conforme un modo de viver, que muchísimos otros libros que quizás sean innecesarios. Entonces vamos a ver do poema da luz. Voy a leer algún fragmento. Es un poema, é un auténtico himno a creación. Himno, non só a creación, himno a alma que evolúe a través da natureza e a alma que evolúe a través do universo gracias a luz, como se a luz agarrase as almas e as fose levando en todo o proceso, desde a pedra a planta, da planta ao animal, do animal ao homem e do homem a Deus. Claro misterio do azul etéreo, soño sidéreo, luz. Soño sidéreo, o sea, soño sideral, soño dos espazos. Da terra dorida, alento e guarida, fermento da vida, luz. Eucaristía santa, viño e pão que levanta homen, rosedo e planta, luz. Virgen ígnea das sete cores, toda abrasada de esplendores, mae dos heróis e mae das flores, luz. Sublime, mae dos heróis. Es que os heróis son aqueles que están a irradiar luz, o sea, cuando lutan con as súas dificultades, cuando van abrindo camiño en medio do terror da súa vida, o das probas da súa vida, van dando luz, ¿no? Son como si hubiese un atanor de luz que o está vitalizando. Fiat, o sea, un rayo de vontade, fásase, é o que significa en latín, fiat armónico e jucundo, verbo diáfano e profundo, alma do sol, corpo do mundo, luz. Él sabía que a luz non é creada pelos sois, pelas estrelas. A luz non é creada pelas estrelas. A luz é guardada nas estrelas, e as estrelas son como corazones que irradian. Os fotóns de luz, o sea, os rayos de luz, os fotóns, ou partículas de luz, se queremos agora con o noso conhecimento da ciencia, non son creados pelas estrelas. Simplemente son liberados por elas, cando chegan un momento de... Entón é alma dos sois. Non son os sois os que facen a luz. Ao contrario, é a luz a que face os sois. Luz que nos das o pan, oh luz amada. Realmente, pode existir alimentos sin a luz que permite que a través da fotosíntesis se convertan os azúcares, se façan todas as transformacións da materia que permiten un alimento. Luz que nos das o pan, oh luz amada. Luz que nos das o sangue, oh luz dorada. Curioso tamén. Quasi todos os poetas, Shakespeare, Homero, cando falan do sangue dos seus heróis, falan do sangue áureo. Eles non ven o sangue, é curioso, eles non ven o sangue vermello ni azul antes de ser oxidado. O ven como cheio de luz, como dorado. Luz que nos das o sangue, o luz dorada, luz que nos das o ollar, luz encantada. Sae luz dos ollos, mas isto todos sentimos que sae luz dos ollos, por veces. Mas aínda os científicos já probaron que nunha frecuencia X há unha luz que sae dos ollos. Luz que nos das o ollar, luz encantada, bendita sellas, luz, bendita sellas. Sellas bendita en nós, o fonte de armonía. Sellas bendita en nós, o urna de alegría. Bendito sella o fillo teu, o albor do día. Perpetuamente, o luz, o mae, bendita sellas. E sigue, este é o prólogo. Voy a ler o final nada máis. Despois de toda unha lesao gloriosa da alquimia, oremos. Son oracións verdadeiramente. Cándida luz da estrela matutina, lágrima argéntea na amplidade divina, ábreme os ollos con o teu ollar. Viva luz das mañás esplendorosas, dórame a fronte, inúndame de rosas para cantar.
luz abrasando, crepitando llama, arde en meu sangue, meu vigor inflama para lutar. Luz das penumbras a tremer nas aguas, vela as montañas dun vapor de mágoas para soñar. Luz dolorosa, branda luz da lúa, embala, embebe a miña dor na túa para xorar. Luz das estrelas, vaga luz silente, cae dos abismos do misterio ardente, xora calvarios infinitamente para eu rezar. Y cantando, y lutando, y soñando, y llorando, y rezando, faré da cega luz que me alumía, a luz espiritual do grande día, a luz de Deus, a luz do amor, a luz do ben, a luz da gloria eterna, a luz da luz. Amén. Y con esto terminamos esta maravillosa texto, poema, y termino a conferencia. Muito obrigado.